Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información hoxe, martes, día 14 do mes de xullo. Estamos, como sempre, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Si nos queren seguir por internet, na nosa canle de YouTube TV Cerceda ou na web rtvcerceda.com. Hoxe volvemos a falarlles, como xa saben, de festas. Temos este xoves as festas do Carmen en Rodís. Saberemos cal é o seu programa, pero tamén das festas do Carmen en Cerceda, este venres, sábado e domingo. Recordamos que todo este mes de xullo é o tempo que teñen para anotarse as actividades culturais e deportivas que promove o Concello, e tamén falaremos das axudas á natalidade que siguen vixentes e que poden solicitar todos aqueles que tiveran neno ou nena por nacemento, adopción ou acollemento. Falaremos da festa do Cochiño, que será a finais deste mes, de un curso gratuito de galego que se poden sumar, da ITV de maquinaria agrícola que estará na Silva a finais de mes, e de que se restringiu o uso de maquinaria agrícola e forestal entre as 12 do mediodía e as 6 da tarde por risco de incendio. Canto tempo para mañán, a situación será prácticamente semellante á xornada de hoxe. Xa queda menos, este xoves é a festa do Carme en Rodís. Este xoves día 16, día propio da Virxen do Carmen, serán festas en Rodís. As súas tradicionais festas do Carmen se celebran este próximo xoves, día 16. En Rodís haberá misa á 1 da tarde na honra á Virxen do Carmen. Logo, a saída da misa, actuará o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. Irá acompañado despois na sesión vermú e na verbena da Orquesta Solara de Vigo, que vai tamén a estar acompañada de máis música local. Xa saben, este xoves, día 16 de xullo, día da Virxen do Carmen, en Rodís, Festa do Carmen en Rodís. Recordamos o que terán a partir da 1 misa na honra a Virxen do Carmen, coa actuación do grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda, o remate da misa, e na sesión vermú e na verbena estará a Orquesta Solara de Vigo, que irá acompañada tamén de música tradicional. E as festas do Carmen continúan a fin de semana na parroquia de Cerceda. A Comisión de Festas de Cerceda, pois lembren que organiza as súas festas máis importantes esta próxima fin de semana con 3 días de festexos. Venres 17, sábado 18 e domingo 19 deste mes de xullo se celebra na parroquia de Cerceda as festas do Carmen, no campo da feira. O venres, este venres que ven, hai dianas e alboradas, e a misa será na honra a Virxen de Fátima a 1 da tarde. Ás 2:30 do venres xa comeza a sesión vermú e haberá noite de verbena co grupo Bomba e Disco Móvil Impacto co DJ Nian Poe. Eso para o venres, pero as festas continúan en Cerceda o sábado con dianas e alboradas e pasarrúas co grupo de música tradicional galego San Martiño de Cerceda. O sábado a 1, misa na honra a Virxen do Carmen, e ás 2:30 será a sesión vermú no campo da feira de Cerceda, e a partir das 6 haberá pasarrúas coa charanga Bebe Mais. A noite, a partir das 11, verbena coa orquesta Finisterre e Disco Móvil Impacto co DJ Cotelo. Así se pechará o sábado e continuarán as festas o domingo con dianas e alboradas e pasarrúas a cargo do grupo San Martiño de Cerceda. A 1 da tarde do domingo, misa na honra ao Santísimo Sacramento. Ás 2:30 comenzará a sesión vermú no campo da feira co grupo de Vicio. A partir das 4 da tarde no propio campo da feira terá lugar a xa tradicional tamén tarde de nenos, día do neno, onde haberá actuacións, atraccións e xogos para os máis pequenos. E pola noite do domingo se pecharán as festas con unha verbena a cargo do grupo de Vicio e a tirada de fogos de artificio. E recordar que, así nos lo indican dende a Comisión de Festas, que todos os días ata as 9 da noite vai a ser unha festa sin ruido para facilitar que podan disfrutar destas festas tamén aquelas persoas que teñan baixa tolerancia ao ruido. A Comisión de Festexos informa de novo de que sigue indo polas casas para pedir a colaboración dos veciños. Mais temas
Estamos en tempo de solicitar praza para as actividades culturais e deportivas que promove o Concello de Cerceda. Durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse nas diferentes actividades deportivas e culturais que se organizan por parte do Concello e van dende outubro deste ano ata maio-xuño do ano que ven. Poden inscribirse no rexistro na planta baixa do Concello polas mañáns dende as 9 ás 2 ou poden inscribirse pola sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org. Continúan aberto tamén o plazo para solicitar as axudas á natalidade. O Concello de Cerceda un ano máis otorga unhas axudas por neno, nacido, acollemento ou adopción ao longo de todo o ano. Estas axudas poden presentarse ata o día 30 de novembro, poden solicitala ata o 30 de novembro. Unha convocatoria que ten como obxecto que as familias do Concello de Cerceda teñan un impulso para fixar e fomentar o aumento de poboación municipal e o seu tamén rexuvenecemento, evitando o despoboamento rural. Serán persoas beneficiarias os proxenitores ou, no seu caso, acolledores dos menores nacidos, adotados ou acollidos entre o 1 de novembro do ano pasado e o 30 de outubro deste ano. Os pais, nais, titores ou acolledores, ou polo menos un dos proxenitores, así como menor nado, teñen que estar empadroados no Concello de Cerceda no momento da solicitude. A persoa solicitante da axuda deberá comprometerse a seguir empadroado no Concello tanto el como os menores obxecto da axuda por un período mínimo de 2 anos. O tipo da axuda e da cuantía, pois lembren que cada nacemento que teña lugar ou adopción ou acollimento teñen unha axuda de 300 euros en pago único, 300 euros que serán abonados ao solicitar esta axuda de natalidade que ten de prazo ata 30 de novembro para facelo na planta baixa do Concello, no rexistro ou pola sede electrónica. E voltamos ás festas, porque este mes remata coa festa do Cochiño, festa, romería, gastronomía, etc. Festa do Cochiño que será o sábado 25 deste mes de xullo e que se celebra a edición número 28 desta festa tradicional e multitudinaria que se celebra no Acevedo, en Cerceda. Durante todo o día actuará Charanga Santa Compaña e o grupo Faíscas da Pontraga. Ás 2 da tarde hai degustación do churrasco, cochiño, polvo e produtos da cociña galega co custo da ración de 15 euros. A venta anticipada, que dá dereito tamén a silla baixo carpa, estará efectiva ata o día 21 deste mes de xullo no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo, dende as 9 da mañán ata as 9 da noite. En canto á selección da parcela, vai a ser o xoves 23 de xullo a partir das 5 da tarde. Aí teñen que achegarse con técnicos municipais que farán a reserva da parcela para o día 25. Tamén haberá hinchables gratis para cativada pola tarde, dende as 3:30 ata as 7, e logo xa a partir das 8, lembren, actuarán as orquestas Los Satélites e París de Noia, que pecharán a festa do Cochiño na edición número 18. Máis temas, o Concello de Cerceda e a Diputación Provincial organizan un curso gratuito de galego que vai a comenzar mañán mércores día 15 ata o día 2 de setembro na Biblioteca Municipal de Cerceda. Van a ser os mércores e os venres polas mañáns, de 10 a 1. As plazas son limitadas. Para anotarse, teñen que facelo na primeira planta do Concello ou, se queren, poden chamar por teléfono o 981 68 50 01, que é o teléfono do Concello, e indicar que é para anotarse o curso de galego. En canto a ITV de maquinaria agrícola, que sepan que se pode pasar a inspección técnica de maquinaria agrícola en Cerceda, en concreto na Silva. No campo da Feira da Silva, a unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola vai a estar dende o día 27 ou ata o día 31 deste mes de xullo no campo da Feira das Nenas da Silva. Ali estará a unidade móvil. Para solicitar cita previa poden chamar ao teléfono 981 92 80 80 ou a través da páxina web sicitv.com no apartado de cita previa. E falando do mundo do agro, a Consellería de Medio Rural publicou no Diario Oficial de Galicia unha nova orden que regula o uso de maquinaria agrícola e forestal
durante o período de alto risco de incendios comprendido entre o 1 de xullo pasado e o 30 de setembro que ven. A normativa que desenrola a lexislación autonómica estatal vixente busca compatibilizar a continuidade dos traballos no campo coa máxima prevención frente aos lumes, especialmente as horas centrais do día e cando o índice de risco diario de incendio sexa alto ou moi alto ou incluso extremo. A principal novedade da orden é que permite manter as actividades agrícolas e silvícolas e preventivas que requiran o emprego de maquinaria en terreos forestais e nas súas zonas de influencia, pero sempre que se cumplan unha serie de medidas de seguridade acollidas tamén na actualización do Pladiga 2026. As zoas de influencia forestal, segundo a Lei de Prevención de Incendios de Galicia, son aquelas ubicadas a menos de 400 metros de un terreo forestal, con excepción do solo de núcleo rural e urbano. Así, cando os traballos se realicen entre as 12 do mediodía e 6 da tarde con maquinaria agrícola, será obligatorio contar con unha persoa que actúe como observadora e poda alertar de inmediato os servicios de emerxencia a través do 085 ou do 112 e tamén o de aplicación móvil a lumbre. No caso de detectar un conato, deberán facelo inmediatamente. Ademais, a maquinaria deberá estar acompañado de un depósito de agua de polo menos 400 litros, un extintor de espuma con base de agua de 6 kg ou 2 batelumes e unha mochila extintora con unha capacidade mínima de 15 litros. Nos últimos 10 anos contabilizáronse 411 incendios forestais provocados polo uso de maquinaria agrícola, dos que cerca do 60% tiveron lugar precisamente na franxa horaria comprendida entre o mediodía e as 6 da tarde. Rematamos co tempo. A baixa relativa continuará un día máis no Atlántico, preto de Galicia. Isto vai a facer que siga chegando aire do Atlántico e inestabilidade. Por lo tanto, para mañán os ceos van a presentar de novo nubosidade e néboas ao principio da xornada, que tenderán a diminuir ao mediodía e a medida que avance a mañá. Pola tarde, en Cerceda, agardamos alternancia de nubes e claros e as temperaturas non terán cambios significativos e os ventos van a soprar frouxos de compoñente sur. Pois co tempo rematamos. Gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.